Así que vamos a hacer un tema que se chama Familia Trombo, que é casi unha estrela. Estrenámoslo unha vez no ano 2018, pero desde aquela non volvimos a tocar, e foi así un pouco en petit comité. E está un pouco, é unha composición baseada nestas grandes familias que a veces prácticamente atravesan todo o paseo de Samil, e cando estás nunha punta, como fai curva, podes ver como hai un par de zonas de todo o paseo no que hai un punto de acumulación de persoas, porque hai unha familia trombo que impide un pouco o paso máis ou menos acelerado do resto dos viandantes. Así que vades ir comprobando como se vai ir densificando esta composición pouco a pouco. Ten como 7 fragmentos que pouco a pouco se van a ir unindo hasta que todos están sonando ao mesmo tempo no final.